Bueno, moi bons días a todos. Grazas por vir a esta rolda de prensa dunha xunta de goberno atípica en canto á celebración que é hoxe martes, que, como ben sabedes, se corresponde que se teña que celebrar o pasado venres. Tamén vos anuncio que este venres volveremos a ter outra xunta de goberno e, polo tanto, unha rolda de prensa que se vai adiantar, pero que vos iremos informando no seu momento. E na xunta de goberno que celebramos hoxe, vimos de mobilizar uns 1,4 millóns de euros en materia de investimento en concellos e benestar. 180.000 euros para o programa Lecer en Familia e 1,2 millóns de euros para as obras de mellora da mobilidade peonil na EP 1203 no Concello de Marín. De benestar, pois vimos a falar das melloras no programa Lecer en Familia. Como sabedes, trátase dunha novidade importante nas políticas de benestar, pero por riba de todo, creemos que o máis importante é acertar. Así que vimos de introducir unhas melloras no contrato a fin de facelo máis atractivo para o sector e, ao mesmo tempo, pois que os fogares da provincia poidan disfrutar destas estancias de fin de semana nas mellores condicións. Así que o programa quedaría do seguinte xeito, proporciono datos clave. Ofertamos case 3.000 prazas en establecementos hoteleiros, 2.950 para ser máis exactos. 2.900 son de réxime xeral, que reciben unha subvención de 60 euros do custo total para maiores de 12 anos, 30 euros para cativos de 3 a 12 anos e para os menores de 3 anos un total, o 100% do custo da praza. E as 50 prazas en réxime especial, pois subvencionaremos o 100 euros do custo da praza. As estancias van a ser dunha noite en fins de semana, períodos non lectivos ou vésperas de festivo. E aquí tamén cabe a posibilidade que os establecementos poidan ofertar actividades socioculturais de maneira complementaria. E, ademais, tamén introducimos un concurso de fotografía de familias para facer máis interactiva a experiencia. Este programa, que, insisto, lanza por primeira vez a Deputación, Lecer en Familia, busca reforzar os lazos familiares nun ambiente de convivencia e facémolo ofrecéndolle ás unidades familiares que residan na provincia de Pontevedra, que teñan alo menos un menor ao cargo, unha noite en réxime de media pensión nun balneario, talaso, spa ou similar, ou tamén en hoteles rurais. E continuamos ca aprobación dun novo convenio que beneficia a unha estrada de titularidade provincial, neste caso, pois no Concello de Marín. É un proxecto que conta cun orzamento de 1,2 millóns de euros e que vai a permitir a mellora da mobilidade peonil da EP 1203 o campo Pardavila. Desde a Diputación vamos a financiar o 100% deste proxecto, xa que o Concello decidiu que a chega de 360.000 euros que lle corresponde ao 30% deste convenio o faga en base ao plan máis provincia. Por tanto, o Concello de Marín só terá que encargarse dos 45.000 euros necesarios para as expropiacións das obras para poder executar estas obras. Así que estas obras van a permitir mellorar as condicións de seguridade e mobilidade dos peóns e vehículos na zona que conecta as estradas provinciais EP 1202 e a autonómica PO 313, dándolle aquí pois unha accesibilidade ao núcleo de Rubanova onde se vai a construir unha senda peonil. Eu, pola miña parte, pois era o que tiña a ben comentarvos nesta xunta de goberno que celebramos hoxe martes, e non sei se hai algún tipo de pregunta ou... Aquí hai unha parte dos usuarios. É dicir, nós... Pois os usuarios do total estamos a falar de 100.000 euros, é o que requeriría sobre os usuarios, e nós seríamos 179.000 euros. Sí, máis ou menos, sí. Dependendo dos treitos, vedes que cando son de menos de 3 anos, pois as contías vanse incrementando. Bueno, pois... Se non hai ninguna pregunta, agradecervos, insisto, a asistencia nun mes complicado e quedamos emprazados para o venres. Veña, bo día.